Paso das 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Aínda non nos seguides en redes sociais? Moi mal. @Voltas co Prato e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días. Hoxe martes tamén é que cociñan. Atención, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Ai, vamos unha fin de semana longa, para ser nós. Sí. Para ser nós, non sei vos como vivistes. Longa. Longa? Sí. Estás descansado? Sí, bueno, estou farto de descansar. Estás cansadísimo, non? Sí, non me chegaba máis o martes para ir traballar. Sí, verdad. De Por verdad. verme. Por tamén. Tamén por verme, non quere decir, pero é así. Begoña, Eu traballei por vossos dous e outros dous máis. Outra vez tamén. Outra vez tamén, Begoña, como estás do dedo? Estou ben, mira. É que... Estou ben, sí. Volve ser Begoña Mediamán. Sí, bueno. Bueno. É son gajas do oficio, canta. Sí, pero ademais foi a mesma man, non? Da última vez. Sí, sí, sí. Ti cuidar maus que vives delas. Cuidar maus que vives delas. Bueno, señoras e señores, a golpe de martes imos ver que cociñamos, imos ver que nos trae José Antonio da Coruña. Boas tardes, amigos. Son José Antonio e falamos desde a Coruña. Quero propoñervos unha receita con un pescado que está moi de moda, a xarda, un estilo marinado. Primeiro fileteamos a xarda e quitamos as espiñiñas con moito cuidado. Despois dunha mezcla de azúcar e sal, poñemos eses filetes pouquiño a pouco. Mentras deixamos os filetes a marinar, podemos preparar unha salsiña para darlle un toque final, con salsa de soia, gotiñas de aceite de sésamo, un chorriño de zume de laranxa. Tamén nos vale un pouquiño de lima, cebola caramelizada, con uns taquiños de xamón e servir a propia xarda encima desa camiña. A ver que podedes facer con estas ideas. Sorte! Xardas verdes son traidoras, azules son mentireiras. Non é así a canción? Ah, non, son ollos. Madre mía. A ver... Pa cantante non valías? No, a verdade que... Mira, soy que cantante bonitas. bastante. A ver, sí, gústame cantar, pero mira que xardaza. Que bonita, Enorme esa xarda. Enorme. Están preciosas ahora, Home, Están preciosa, perfectas. está morta. Gordiñas. Bueno, está preciosa, mira que bonita está, mira que color. Ah, mira! Hai unha xardiña pra ir a navegar. Ole, a ver, móvete, Xulio, móvete. Eu xa te moves, tío. Ti non bailas Begoña nada. traballa por todos e ti moveste por todos. Vale, nada, isto onde está... Pero que saibades que Xulio cando vai á festa de Padrón, aí sí que baila, que non lo chivaron. Non só na de Padrón. Non en todas as festas. E non troi de Ensilleda tamén, non? E canto, E canta, e aquí non quere cantar, pois un día faremos Son as luces. karaoke do A Voltas co Prato. Aí apúntome. Apúnteste. Sí. Pois xa está, un karaoke, todo cociña, o sea, cancións con cociña. Eu non quero cantar, eu puño Vale. música. Toco piano. Bueno, José Antonio da Coruña propoñía xarda, e tú que xarda e desfacer. Sí, A ver. cerda, que rica. Xo dixemos A min que estaba encanta, que a min rica, un pescado que me mola moitísimo. Pero ese é moi grande, verdad? Ou é cousa miña que é grande? É bastante... No, son boas, son. Son potentinha, boas, son non? boas tamén. Sí, Están sí, sí. perfectas. Vale, que vas facer? Eu vou facer un plato diferente. Ah, Vale. vale. Vou facer tamén aproveitamento das súas espiñas. E vou facer un caldiño, un pouco de xenxibre, un poquinho de soia, caspiña tostada, super rica, xa verás. E vos terminada nesa caldo. Begoña vai facer un prato diferente, con espiña, a ver como queda iso. E Xulio que vai facer? Pois eu que conste que pensei en facer o mismo que co convidado. Ajá. Pensei no, pero vou facer algo diferente. Vou facer unha xarda Beloki, que é unha xarda con curry. Unha xarda con curry. Beloki que é rusa ou... Beloki é vasca. Beloki. É un pueblo de alá que se fai Ah, sí? así con unha especie de bechamel tal, pero vamos a dar un toque de curry. Pero unha vila vasca ou rusa? Ti es... Que Iba a te insultar. Yo sei, pero que? Pero que? Vasca, Beloki, Ah, vale, o Beloki, sea que é unha Beloki, receita que coñeces ti da túa etapa Eso é. euskalduna. Eso é. E vamos a dar unha voltiña a esa receta tamén e vamos a poñer un toquiño de curry. Que vai Pero moi ben. interesante o rollo do curry, Claro, que non facemos casi nada con curry, o curry é moi... A xente Gústame, gústame. é Bueno, invitario pois- medo ao curry. Señoras e señores, creo que non nos chega o tempo para ver as receitas. Imos cociñar xarda ou rinche hoxe no A Voltas co Prato. Marchamos con Begoña Mediamán. Mira, como xa... Tapa, mau, tapa. Tapo porque senón non está Tapa, guai. porque a ver si vas a volver a levar un dedo. Bueno, é igual, podo levalo con guante É tamén. que, sí, eso é verdad. Mira, eu vou acompañarles dun poquinho de puré de patata, entón vou poñer a cocer xa. Moi innovador o puré de As- pataca. Pois mira, é un puré de pataca, o guai deste puré que leva un pouco de manteiga, sal, como é o auténtico puré de patata, Ajá. Manteiga, sal e pimenta negra. Innovación a tope hoxe no A Voltas co Prato con puré de pataca que leva manteiga e sal. Sabes cuál é o mar famoso? A que non sabes?
O máis famoso é un francés, Sí. sí, que se chamase de Royal Robichon. Mira, voucho facer así. Non sei que dixeche, Cara, pero calma. vale. Creo Mira. que me está intentando Aí vai. enseñar Mira. a limpar a xarda ou a Aí filetear. vai. Parece. Mira, voucho facer así, espaciño, para que o vexas. Vale, collémosle así, aí. E podemos facer así. Ah. Veches, como lle saquei, e agora tiro para atrás. Listo. Mi Madrid. Vela. Limpísima, eh? Aí vai. Fixaste. O voucho facer co outro lado. O outro lado é un poquinho máis complicado. Porque Pero sempre outro ten unha lado que espiña. quer decir, Entón, unha vez que xa limpaches un, voucho non? facer ao revés. Do rabo Va- á cabeza. vale. Aí vai. Dámoslle un corte aquí. Lista. Pero cando fasti non parece complicado. Mira, é que non é complicado, solamente hai que practicar. Bueno, pero se non o sabemos facer, peixeira ou peixeiro. Sí, claro, evidentemente. Non temos problema. Non hai problema, se falas Vale, co teu peixeiro, Vale. xa che fai. Vaiche xa ben che fai. cas lugas, eh? Sí, vaime ben. Bueno, xa sabes que gato con guante non caza rato. E a mí non me enrolla moito o tema dos guantes. É boísima Pero- esa frase, eh? Non escoitar, eh? Xa moi de cociña. É moi de cociña, sí. Mira, vamos a botar xa a espiña porque vamos a aproveitar todo. Vale. Esas partes, vamos a limpiala ben. Hai que sacar a espiña toda. Espera, estarme dicindo que o de espiña era de verdade. O sea, non Vamos era, a facer un caldo cas espiñas, sí. Non era broma que vai utilizar a espiña. Vou facela un caldo, como faz un caldo Sí, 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 blanco, sí. un fumeto ou algo así, pero vámoslo dourar. Pero aquí estás botando tamén restos, non é só a espiña, Claro, aquí hai restos. claro. A espiña da barriga, non ves, mira. Isto é moi fácil de quitar tamén. Yo, unha pasada Agora que como, vamos a tostala. como limpas o peixe, eh? Parece que estás pintando un cadro. É que a min gusta moito traballar o pescado. Que romántico Sí, eres, Cañón. sí, é moi Verdad. romántico, xe. Oe, é que é verdade, parece que está aí pintando Mira. o coitelo. E voucho facer outra. Limpar outra. Aí vai, Mira, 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 mira. aí vai. Lista, moi fácil, ves? Na llama, eh? Na llama. Así, é moi fácil isto. É un pescado moi guai, porque non é como a mellor outro tipo de pescados que teñen máis sí, sí. espiñas ou que son un poquinho máis duros. Moi ben. Un bo coitelo e xa está. Pois teño pregunta para a xente da casa. Vos como limpade a xarda? Querémolo saber, hoxe, Claro, non? sí. 664-4834-19, teléfono do Voltas co Prato, chamade, contádenos como facedes. Veloqui ou mariñada, como Sí. vos apetece. Ou Non é a forno. veloqui. É veloqui, ou. É veloqui, é? Entonces, é veloqui ou a forno, a mellor. Pois chamade ao programa, contádelo e recordade que imos repartir cartiños. 50 euros unha vez e 50 de outro. Moi atentos ou a Voltas co Prato. Ou a espalda tamén. Ou a... Ah, é verdad. É a espalda, é verdad. A espalda é moi típica, así, aberta, Así. así. A vertiña. Sí. Vale. Así, a espalda. Quedas aquí facendo o caldiño, non? Moi ben, sí. Marcho con Xulio. Xa está limpiña a xarda de Begoña. Vamos con Xulio Mato. Hola, Xulio Mato. Hola, Francañotas, que tal? Mira, Que tal? antes de que se me pasen os ollos, teño a pataca que tiña xa cocida, machaqueina, Ti tamén vas facer un puré de e pataca. vou facer un puré que vai ser a base da miña Innovación a miña tope. receta. Mira, e aquí Oxe. teño os ollos que empezan a dourar co aceite Ajá. de oliva e boto yo aquí. Bueno, isto é un Vale. pouco... Isto sí que creo que nunca o vin. Por eso, e agora vamos a mesturar ben hasta integrar todo o aceite e o allo para que nos quede un puré moi bo de traballar e moi bo de estender na placa do forno. Teño un problema hoxe, Xulio. Un solo. Sí, pero teño un problema por riba de outro calquera. E lo. É que non me deu tempo a comer hoxe. Non? Non. Pois toma, que é un allo. Non, allo non quero comer algo. O sea, quero dicir, é que estaba recendendo ese puré de pataca, Quere- co alliño. quérelo E a probar? mí encántame. A ver, Increíble, eh? Podes probar? home, claro. Que te Vale. fame. Hai que dar de comer alambrientos. Cuidado que queima, eh? Queima moito. Pero non chuvo lamer na mão. Bueno. A ver como está. Un poquinho de sal, non? Un pouco de sal igual, pero está moi bo, eh? Claro, Boa. está moi rico o aceite e o Moi allo. rico. Axúdanos a... Que bo invento isto Vale, de entón botar ahora- así o allo. Moi ben. E agora vou coller vou facer unha bechamel, que xa teño aquí a manteiga botada, pero primeiro vou aromatizar o leite. E para aromatizar o leite vou a poñer a quentar e vou lle dar un poquinho de cocción dun minuto a estes lomos de xarda que teño aquí, vale? Como? Para. Vounos Para. precocer no leite. Para darlle sabor. Para darlle sabor ao leite. Para que a bechamel non sepa a xarda, para potenciar o A ver. sabor da xarda. Vas a utilizar leite para cocer a xarda. Vou utilizar leite para facer a bechamel. Pero a leite que vou utilizar vai estar aromatizada ca propia xarda. O leite vai saber a xarda. A bechamel vai saber a xarda. Agora teñen que quedar no programa, eh?
Agora hai que quedar a ver Home. este programa, non se pode Home. salir de aquí porque vai saber o leite a peixe. Claro. No voltas co Vamos prato. así como aromatizamos con limón, con canela, con todo, vamos a aromatizar con xarda. Ti sigue. Eu, mentras tanto, vou chamar ao convidado de hoxe que veña, por favor, José Antonio da Coruña. Un aplauso para él. Hola, buenas tardes. Hola, ¿Qué José tal? Antonio. ¿Todo ¿Qué bien? tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Contento de estar aquí y ver que se coce. José Antonio ten un blog que se chama, creo que Rutas e Restaurantes, non? Correcto. Que o podedes seguir, igual que nos podedes seguir a nos en @voltascoprato. É unha persoa que lle gusta moito comer, entendo. É ir de Notase, restaurantes. ¿no? Notase. Sí, pero bueno, a mí tamén me gusta comer. Eu estou en forma, que estou como animal, eh? Bueno, tamén estou en forma, Bueno, tamén é redonda verdad. unha forma. Tamén é verdad. Pero entendo que falas un pouco dos restaurantes, Sí, non? sí, da a miña experiencia, o que que vexo, o guai. que disfruto. Que guai. E tamén a veces conto unha rutiña para facer por ali, pues, despois de que vexa a comida. Unha rutilla de, fago esta ruta, vou a tal restaurante. Exactamente, Eso está moi para ben. pues, ver esta fervenza que está ao lado, Que esta guai. playa, bueno, Que o que lle cadre, o que sexa de interés. Está moi ben, pois, José Antonio, xe teño unha cousa moi interesante. A ver, contame. Moi interesante. Eu estou vendo por aquí cousas que me chaman a atención. Eu quero saber como podes ti describir isto no teu blog, vale? Pero Xulio vai meter a xarda no leite. Gústame. Gustache a idea? Gústame a idea. Pois vámolo ver. Gústame xogar, experimentar. Ahí le bache, No. Ahí le bache los Si a mí, ventas. arrímate para Sí, diante. acércate. Si a mí Sí. gústame que lle gusta a idea, pero que lle ten que gustar é a comida, non a Claro, idea. pero vai a gustar, oh. Mira, Vale, a miña idea... Eu penso que sí. A ver, contame. A miña idea é facer unha bechamel, vale? Ben. Pero para que a bechamel teña un toque a xarda, voulle dar unha cocida de un minutiño á xarda que xa está deslomada. Aí vai. Ves? Voulle dar preciosa. simplemente un minutiño o que queza un pouco o leite, voulle dar unha precocción no leite para aromatizarle para que teña un toque a xarda. A leita seca, non lle botas nada. Voulle botar nada. sal e pimenta. Un poquinho de sal e un poquinho de pimenta. Aquí teño uns ailliños xa dourando. Voulle botar tamén unhas chalotiñas. Vale? E aquí fixen un puré de pataca, o que lle botei aceite e allo dourado tamén. Está boísimo. Que vai ser a base do... Eso despois hai un pan para Sí, limpar. está boísimo. Eu xa o provei e está moi bo. Moi ben. E despois todo isto, aínda non vos dixera que vai ir gratiñado cun pouco de queixo curado. Bueno. Ben, bueno. Vale? Que se non se dá tempo de gratiñar, simplemente que colla ese toque a bechamel de Pois, esa forza. eu son moi de queixo, Agora teño un Pois mira. problema, que me está empezando a gustar a idea. Ah, Porque eso foi que non xa como venderon sempre, ben. cañotas. No, é que antes José Antonio, cando me contou antes, dixen, bueno, leite. Mira, cañotas sempre empeza moi bravo, No. e en este momento do programa empeza a recoller cable. Exactamente, cando ve que a proposta é boa. Claro, vai recollendo, vai recollendo. A ver, aquí hai Bueno. xente que sabe o que está facendo. Pero se non se mete Eso. conmigo non está tranquilo. A ver como vai a receta de Xulio, iremos descubrindo a voltas co prato. Gústame, Mientras tanto, gústame. vamos con Tú recende ben. Vente, recende Hola, ben. boas. Que tal, A ver, Begoña? Begoña, ti leite no? No, leite non. Vale. Non vou usar leite. Vale. Eu vou potenciar a xarda. Darlle aí esa... Que? Mira, Dalle forza. Estou facendo cas súas propias espiñas, vou facer o seu caldiño. Vamos Moi tostar ben. esas espiñas e vou pelar o xenxibre. Vale. Ah, Esta é É unha maneira de curioso pelalo todo. para non estropear tanto. E o xenxibre En vez de darlle pa que? o filo do coitelo, pa salsiña. Ah, vale. Sí. Vamos a ir desgrasando un pouquiño porque senón vai se tostar Eso demais. vaille dar un toque Con moi salsa de soya. interesante. Aí, Este caldo leva as espiñas. As E as espiñas. partes igual que moitas veces desbotamos, non? si, desbotámola, Da sí. propia xarda. E agora Allo, vamos a botar allo e xenxibre. soya e xenxibre. E xenxibre, sí. Así. Neste programa estamos subindo moito o nivel, Moito. Porque xa estas E cousas... agora vamos a botar un poquinho de auga para que vaya cociñando. Uns 30 minutiños vai nos falta. Vale. Este vai ser un caldo co que vou rematar despois a xarda. Voulle dar unhas marquiñas agora, solamente o vou pasar por a parte da carne. Solo por a parte da carne. Vou sopletearlle o que é a pel. Mi madriña. Agora vamos a botar un pouco de auga. Vamos deixar a Begoña, José Antonio, porque me tes que contar contoche. cal das dúas receitas... Non sei, non vou decir que che guste máis porque ainda nos probaches. Non sei, pero primeiro hai que auditalo Claro. ben. Hai que Pero auditalo. auditando que estás auditando neste momento, hai algo que tens que dicir ti. É que mo pos difícil, porque unha é boa e outra é igual de boa. Isto pola novedade do leite. Sí, pero Este xo máis ás que veces el se innova queda- e... Non. Bueno, hai que arriesgar. O que ti acordate, o primeiro que probou unha langosta, moita fame tiña que ter o noso señor. É É un verdad, pulpo. mira. É un O do pulpo. pulpo, É o verdad. Un bicho pulpo. que se che enrolla no brazo cando Exactamente, exactamente. Tedes razón, calquera dos dous. Bueno, chegou o momento de ir á zona de Xuiz, á zona de sufridores, despois chámote, vale? Veña, graciñas. Un aplauso Ahora. para José Antonio da Coruña, que está connosco. No voltas co prato.
ten que estar un pouco sorprendido coas receitas de hoxe, igual que Teresa de Teo. Teresa, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Hola, Teresa. Cóntame, como estás? Moi ben. Ti fuches peixeira, non? Polo que teño entendido. Algo sí. Algo así. E ti o de ver unha xarda cociñándose en leite, que? Pois me parece ben. Bueno, estás todos en contra miña. Eu vexo que está boa. Unha en cada venta. Ti crees que está boa? Sí, ó. Pero probáchela algunha vez? No, pero ten boa pinta. Pero entonces non podes saber se está Gracias, boa, Teresa. Teresa. No, pero está boa, está boa. Bueno, o sea que ti, si Xulio che puxese isto en riba da mesa, ti probaríalo. Home, claro. Sí. Claro que sí. Vale, e a receita de Begoña que che parece? Estupenda. Tamén. Teresa, a ti hai algo que non che guste? Non hai nada. Me gusta todo. Do peixe me gusta todo. Xa, imagino, toda a vida traballando con ele normal. Bueno, as xardas que temos hoxe no programa, a verdade é que son fermosísimas. Non sei se biches antes as que mostrou Begoña, porque son preciosas, eh? E que son preciosas, son. Ti como experta sabes que son boas. Son boas, son. Bueno, pois Teresa, vente un día por aquí cando queires que nós recibimos-te encantadísimos, vale? Vale, pois moitas gracias. Un bico enorme. Chao. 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 Hasta logueño, chao. Xulio, quedas aquí co teu leite. Mira, vou sacar xa a Con estas primeira. cousas que está facendo, sí. Vou sacar a primeira xarda, se o queres ver, Sí, claro. porque xa estiveron aí un minutiño e algo, xa casi está cociñada, ves? Ben escurridiña, e xa vamos colocando, Vale, ves, vale. mira. Faltalle un pelín aí no centro. Por pero dentro xa está un pelín eso. aínda... Mira, mostra aí a esa cámara, mostra Ainda lle aí. falta un pouquiño, Aí está, aí se ve. un pouco vermello aínda. Claro, un pouco vermello, Vale. para que non nos quede seca e se nos remate de cociñar a bechamel. Xuriel, vámoslo deixar aquí. Deixamos tamén a Begoña cas súas cousiñas e contámoslle a Galicia máis cousiñas, porque hoxe cociñamos xarda, cabala ou rincha, un peixe de nome fermoso e mellor pinta. Mirade que exemplares, Temos que aproveitar cando as hai. Case sempre dende a primavera ata comezos do outono. É un dos peixes máis populares da rexión atlántica e péscase dende a antigüidade. Francia é o país que máis captura entre 30 e 45.000 toneladas cada ano. Sí, a verdade é que son moitas. Aquí andamos polas 10 ou 15.000, que tampouco está nada mal, A carne de xarda é fantástica e ao forno, á grella ou en escabeche pode competir con calquera especie. Hoxe temos dúas propostas algo diferentes que vos animamos a probar. E sí, tamén vos animamos a facerlle festa, en Aguete ou en Marín. Consultad as datas deste ano, por certo, @voltascoprato. Aí están todas as receitas. Queremos que nos sigades, que sexades platters, e mentras tanto queremos saber que fai Begoña. Begoña Vázquez, que? Aquí estou. Estás ben? Sí, Sí? mira. Eu Que fixeches que xarda? dinlle os cortiños, pois teño nunha salmuera. Vale, que é unha salmuera así como a mesma salinidade que ten o mar. E con xeo tamén. Porque eu non lle vou botar sal a xarda. Ah, Non lle, vou simplemente facela nunha auguiña con un pouquiño de sal. Xa. Probas a auga, ten que saberche como se foras á playa. E despois metes a xarda. Pero Begoña, como sei eu? En plan, no, sábeme a playa da Guieira. Para ver, cañotas. Hai zonas con máis sal e outras con menos. Bueno, pois o teu sal, o teu punto de sal de playa. Vale, perfecto. Cal é a túa salinidade favorita? Por mira, a min a playa das pipas. No grove, que máis me gusta. Esa, vas alita, Jari. Sí, na beira do mar hai unha xardiña para ir navegar. Se ti vas á praia das pipas no Grove, Próbala. probas e dis, isto é o que quero Este é o para que quero dar xarda, sí, exacto. Vale, pois xa sabedes, Galicia, aí das praias, probade a auga, ese é o punto de sal. É así, porque di Begoña, que é de mar de toda a vida. Mira, É do mar vou de Ríos. facer uns ajetes, Vale. vale? Un allo tenro que vou a pasar agora na parrilla e ao mesmo tempo que vou a facer a xarda. Vou botar primeiro o alliño, así. Ajá. Mira como recende. Bueno, isto non é broma, Isto recende moitísimo e moi ben. O caldo que está facendo coas espiñas, que lle Esta botou está- solla, tamén lle botaches xenxibre. Sí, un Que máis lle pouquiño botaches? de allo Sí, sí. e auga. E auga, nada Nada máis. máis. E deixou no aí, A Xa está. facer. A facer. Dixo que media hora, non? Sí, máis ou menos, media hora. Vámolo probando tamén. O máis bonito da cociña é probar. Sí. Entonces, vámolo probando no punto xusto que che guste, así. Queres probar algo? Tes cara de fame hoxe, pobre. No, pero sabes que pasa? Interesoume un pouco o queixo que tiña ali Xulio. Home, xa, Así que tú vou o queixo. Claro, vou ir ata ali a ver se me dan pouco. Non sei. Xulio, hola. Hola, que tal? Sabes que agora xa me gusta máis
o que estás facendo con leite. Claro, porque biche o queixo, non lambón. Bueno, Claro. é que o queixo faz con leite, sabías? Sabías? Sí. E se vai, claro. Entonces agora se eu vingo leite e dixen, mira, Mira, Pode ser. eu teño aquí a miña ceboletiña, o sea, a miña chalota, perdón, Perdón, co allo, xa pochadiños, botei un pouco de fariña e agora estou no ligando co leite da xarda, co leite que ten ese toque Vale. que falamos da xarda, vale? Vou aligerar un poquinho máis, entón vai nos pedir todo o leite. Isto entendo que é a bechamel que estás facendo, Ese é a non? bechamel que estou facendo, eso é. Vale. Queres la probar tamén, que estás Sí, esfameado? claro. Eu quero probar todo neste programa. Mira, aquí teño unhas yemas de ovo, Ajá. que lle vou botar aquí outro poquinho de leite fría. Será por leite. Claro, para bechamel é o que ten, cañotas, que ten Vale, que ter, vale. Vale, que ten que ter vale. leite. Mira, agora mesturámolo. Para que? Para que nos axuda a que non nos calle todo de repente. Xa. Vale, toda llena de repente. Como se chamaba a receita que estabas a facer hoxe? Veloki, Como? Veloki. Pois eu creo que é unha boa pregunta. Por 50 euros. É un preguntón. Veña, imos alá. Como se chama a receita que fai hoxe Xulio Mato? Xarda? Veloki. Xarda? Non sabía se querías que dixera Sí, xarda. di todo, xarda. Xarda Veloki. Seguro? Home, segurísimo. Veloki. Veloki. Vasca. Vasca. Euskalduna. Vasca, pero bueno, démoslle un variante, démoslle un toquinho, Xa, pero é unha receita vasca. Xarda Veloki, 664-4834-839. Chamade 50 euros en xogo. A pesares de que leve leite, ten moi bo aspecto. Sí. Oye. Queres probar a bechamel de curry? Veña, sí, claro. Xa lle botache o curry Sí, sí. polo cor, non? O cor, do curry e da yema. A ver. A ver que che parece. A ver, Estás listo? Estás listo ti? A explosión. Ah, que está rica, Me cago en diola. Eso non se pode decir hasta ahora. Está bo, Non se pode decir Está hasta bo. ahora. Que faso? Estou sopleteando, xa che dixen que lle iba a tostar así a piel. Ah, que estás supleteando. Sí, estou sopleteando, mira. Vale. Mira que bonita queda. Mirad como se retorce, Mirad Mira, como cos se retorce. cortiños, Eso é porque está fresca. cos Sí. cortiños, Sí. mira que bonita. No, home, non. Ah, que dixo, a mellor é verdad. Aí, Hala, como se move. mira que chula queda. Sí. Queda rica e con boa presencia. O sea, que ti o único que faz é polo lado da Por o pele. lado da carne. Sí. E agora como rematamos isto? Pois así. Co caldiño este, que ben ves como cheira. Sí, mo. Aí vamos. Buah, que dis? Aí vai. E agora vamos a rematar con ese caldo. Bueno, xe estou no pasando fatal, Non tes unha fame Estou negra. no pasando fatal, pero teño unha fame negra e arrecende todo aquí que dá gusto. En serio, Ah, sí. Sí, madre mía. Qué mal, Listo, qué ves? mal, qué mal. ¡Hola! E agora vamos Buah. a deixar cociñar un chisquiño, vale? Está, non eso? Un pouquiño, un minutiño así, Ai. minuto e medio, depende do grosor, xa estaría. Marta de Redondela, que tal? Boa tarde. Hola. Como estás? Ben. Ti viches o que está facendo o Xulio co leite? Sí. Que aspecto che ten? Moi bo. Sí. Vente comigo que vamos ver, mira, pai, como ten isto este home. Mira. Que gusto dá, Ábreme forno. queres Marta, vamos a meter no forno, para que nos meter gratiñe un pouco. Canto tempo? Nada, hasta que nos Boísima gratiñe un pinta. pouquiño, simplemente. Pero espera, que vamos a subir un pouco, Ajá. para que nos Vale, axude a subir. gratinar. Vale. Marta, que? Parece que ten boa pinta, verdad? Sí, Sí. Ten tanta boa pinta que sabería a resposta dos 50 euros. creo que sí. Crees que sí? Home, non Sí. sei. Non sei, ao mellor non sabes, Vamos alá. Así como un ciclista. Vamos alá. Como se chama a receita que está facendo o Xulio? Xarda Veloki. Moi ben. 50 euros que van para Marta. Grazas. Bueno, mándoche un Grazas. bico grande, grazas por chamar. A vos. Veña. Chao. Hasta loguiño, chao. Xulio, que? Maravillo que estás facendo xe aquí, Sí, queres... Estou- Mira, estou que realmente conste que impresionado. esta receita Oh, queixo. é dun cociñeiro Sí? moi coñecido e moi Ajá. bo, que tamén é blogger como noso convidado, que é David de Jorge, sonache de Robin Food. Pois esta receta personalizou na él, a mí gustoume moito, e dixeme, pois vamos lle dar Pois ten unha voltiña. moi Pois- bo aspecto a receita. pois ahora Teño que trajar as miñas palabras. Non sei como vai, Begoña. Begoña, vas ben? Eu estou aquí, Sí. facendo o meu pureciño, sí. Necesitas algo? Todo ben? Todo ben, todo No? maravilloso. Todo maravilloso. É que te vexo moi feliz, Sí, é que son feliz. que son feliz. Bueno, pues marchamos con José Antonio da Coruña. Imos co público do Voltas co Prato. Veña, arrancamos palo. Vamos alá. Hola, que tal? Como estades? Podedes aplaudir si queredes, se estades ben. Se estades pasando ben, vos aplaudide. Que é así. A ver. Ai. José Antonio, que? Está complicado, temos dúas opcións. Modernidade ou tradición? Xa. Bueno, tampouco está sendo tan tradicional, Begoña. Bueno. Non me digas que é a tradición de... A ver, miña avó eso non facía.
Bueno, pero a voz de Begoña seguro A que mellor sí. sí. Seguro que sí, que é unha A mellor sí, avanzada. É unha Era unha avanzada. É unha avanzada. Bueno, parece que a receita de Xulio ao principio era un pouco escéptico. Cando me dixo do leite, dixen eu, bueno, Pero bueno, xa teño visto algunha preparación, non con xarda, pero con merluza, feita na leite. Bueno, E que tal? Ben. e ao final estaba boa. Sí. Non estaba boa, que estaba rica, o que estaba boa son eu. Pero estaba rica, non? Estaba rica, estaba rica. Estaba rica. E digo eu, ti trouxaches receita de xarda, pero é o teu peixe fetiche ou tes algún así que che guste máis? Mira, depende, sempre peixe de temporada, porque lógicamente non... Ese é o bo. Claro, a xarda ahora empeza a temporada, non vas Xa. a pedir fora de Xa. temporada, pero a min, por exemplo, o coruxo, Oh, o coruxo me encanta. o coruxo está bo, A plancha, Eu que- espectacular. Xa non pido máis. Estou pensando, a mellor saben os nosos cociñeiros, pero eu creo que nunca fixemos coruxo, que eu sí, fixemos. No. Sí. Pois xa tedes Sí, unha está idea, dicindo Begoña que coruxo sí, que non. fixemos unha vez. Ah, eu non. Coruxo, ves? Pois para a próxima vez que falamos, sí. volves ti. Eu non. Avísame que veño. Xa Está- traigo eu o pan. Trae un pan. Un aplauso para José Antonio que está con nosco no Voltas co Prato. Vamos cos cociñeiros, veña, arrancamos. Vamos alá. A ver, Julius, como vas? Anda aí. Como vai o tema do forno? Vamos a ver como vai Begoña primeiro. Vamos ver a Begoña, veña, xa o dixo Xulio, vamos ver a Begoña. Bueno, ves o puré? Que quedou así blanquiño, moi cremoso, ves? Hola. Bueno, mira xa, esta coitela está limpia. Toma, a fame que ter, douche un Mi má, pouquinho. pero se está me dando moitísimo de comer, Pois vemos che cara de fame. Gustache? Xa. Xa di. Home, claro, non che vai gustar. A se diu que está malo? Non, porque xa o provei. Está testeado. Oh, está moi bo, Rico, Sí, sí. Xulio, ahora sí, Ese é o meu. Iso é de Ese é o Xulio, meu. vamos ao forno, veña. Vamos ao forno de Xulio Mato a ver que sacamos de aquí. Vamos a sacar Hola! Unhas sardiñas Moi ben, refinadas. está aí no puntiño, Está aí no puntiño, bueno, ainda Está podía aí no dorar un puntiño, pouco podía estar máis, un pelín máis, pero está no pero puntiño, fixado. está perfecto, mira. E agora, É como se fosen... para empratar, temos que coller, axudarnos Hola. na espátula e sacar todo. Que chulo. Bueno, pois chegou o momento de levantar a José Antonio. A ver si probo ou non probo. Un aplauso para José Antonio da Coruña. Ven por aquí, veña. Vamos alá. Vamos a auditar. Ponte aquí. Audita solo ca mirada de momento. Como ves, José Antonio? Como A ves? presentación ben, perfecta. Unha pinta, verdad? Perfecta, Pois sí. a ver se Dixen te que a gusta. mirada Eu non con penso que te nariz, vai eh? gustar, No, está todo funcionando. Aquí traballa todo, Pois veña, vente Perfecto. comigo que vamos á ver, a zona de probar. Vamos alá. Ponte aquí. Vamos aquí. Sabes, José Antonio, que eu sempre digo que este é o mellor momento da tarde. Creo cho ben. Pero hoxe para ti é o mellor momento da tarde, para min é o peor, porque non podo probar. De momento. E non comín. Bueno, eu che deixar algo de Para sobra. deixar un pouco. Sí, Vale, home. está moi ben. Mentras tanto, vamos coa segunda pregunta de concurso. Con que ingredientes torrou Begoña a espiña da xarda? Con que ingredientes? Allo, soya e xenxibre. Allo, soia E xenxibre. e xenxibre. Eses son os tres ingredientes. 664. Indo non dixen, Isaac de Santiago, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver se o sabes, a caída. Con que ingredientes torrou Begoña a espiña da xarda? Allo, Sí? Sí? Soia Soia, sí? e xenxibre. Moi ben, 50 euros. 50 euros para Isaac, de Santiago. Graciñas. Isaac, un bico grande, gracias por chamar. Igualmente, gracias. Veña, hasta loguiño. Chao. Imos alá, José Antonio probou. José Antonio tes cara de dúbida, Estes dous pratos espectaculares que vou rematar eu de comer cando marches. É que me estás pedindo que escolla entre papá e mamá. Pois é o que hai. A Vos- cuestión é complicada. Vamos alá, estás preparado? Sí. José Antonio da Coruña, quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe? Mamá. Begoña Vázquez! Moi ben, moi A ben. potencia do caldiño Espectacular. é que foi o que me rompeu ao final, que foi o que me deixou roto. Sí. Sin estar este mal, Estar mal. No, no. A este un 9,90, este un 9,91. Bueno. Bueno, sí, señores, mañana verán máis receitas no Voltas co Prato. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Chao. Hasta mañá.